Benvidas e benvidos a unha conversa máis sobre Orgullo Galego. Xa levamos máis de 110 conversas e hoxe temos outra, a primeira desta semana, a segunda en menos de 10 días, que por certo podedes ver na nosa canle de YouTube, no iVoox e no Spotify. Tedes aí a conversa que tivemos con David Bande sobre o patrimonio e a historia da Serra do Xurés. E hoxe, como sabedes, vamos falar dun tema pois do que tiña bastante ganas de tratar nestas conversas de Orgullo Galego, que é a historia do couto mixto. Bueno, vexo que estades entrando, entón, comentar xa moi rapidamente que esta conversa mañá quedará subida nas nosas plataformas, por se non podedes estar durante toda a conversa que vamos ter agora nos vindeiros 60 minutos. E, como digo, hoxe connosco temos a Sergio María, con quen vamos a falar de historia do couto mixto, e que vou a presentar moi rapidamente. Sergio María naceu en Ourense no ano 1996, é politólogo e historiador galego con raíces do couto mixto, no Concello de Calvos e Randín. Os seus traballos de investigación céntranse no eido da historia política e a historia do pensamento. Como historiador ten abordado o pensamento de Vicente Risco e de Ramón Piñeiro, así como a historia política de Galicia, os nacionalismos peninsulares en perspectiva comparada á fronteira galego-portuguesa e tamén os estudos os sistemas de partidos español e galego, así como os distintos procesos políticos que ocorren en todo o mundo, especialmente en Galicia e en Europa. Actualmente é voceiro da iniciativa polo couto mixto e colabora recurrentemente con numerosos medios digitais como columnista e o autor do prólogo da teoría do nacionalismo galego de Vicente Risco. E, como digo, hoxe vamos a falar un pouco, pois, sobre todo o que hai alrededor do couto mixto. Xa antes de darlle paso, dicir tamén que a xente que estades entrando, se queredes deixar algunha pregunta no chat, podedes facela, unha cuestión, algunha dúbida que surda, etc. E irei metendo, pois, entre pregunta e pregunta. Entón, vamos a darlle paso xa. Moi boas. Hola, boa noite. Como estamos? Boa noite, moi ben. Nada, darche a benvida a estas conversas de Orgullo Galego e nada, un pouco que che comentaba antes na proba, tamén agradecer que esteas hoxe por aquí, porque é un tema que tiña ganas xa de tratar e que sei que ti levas tratando tempo, se che teño lido e escoitado outras veces, aínda que se ben é certo agora, se non me equivoco, estás aí coa presentación do outro libro, non? Efectivamente, estou presentando o último libro que veño de quitar con Galaxia, que é a miña primeira obra de autoría completa sobre o pensamento político de Ramón Piñeiro, un pouco na liña das miñas investigacións no eido da historia do pensamento político, a historia das personalidades, e, por certo, convido os ouvintes que queiran achegarse este mércores ás 7 en Santiago de Compostela na librería Cronopios, que farei a presentación en compañía do meu tutor, Xosé Manuel Núñez Seixas. Pois nada, convidar a todo o mundo a participar, seguro que haberá oco para falar tamén deste tema noutro momento e tamén de Vicente Risco que, bueno, sí que é certo que para facer unha conversa sobre Vicente Risco quizáis necesitaríamos máis dunha hora porque o que hai alrededor dele é moitísimo. É un pensador moi completo e moi complexo, creo que tendemos todos, alén da nosa ideoloxía, a analizar solo a coda da personalidade de Vicente Risco, do seu pensamento, pero sen lugar a dúbidas, daría para moitas conversas, para moitas visións e tamén para analizalo de unha maneira moi poliédrica, como pensador político, como intelectual, como etnógrafo, como sociólogo, unha figura que non deberíamos de deixar de lado e deberíamos de seguir estudando, críticamente, pero seguir estudando. O de feito, ainda que o coñezo en distintas facetas, non? Lín del moitísimos aspectos, que nos últimos tempos estou lendo máis xa na cuestión etnográfica e el nesa cuestión é fundamental para entender a nosa cultura, as tradicións e todo o que había na súa época, non? Dende logo que sí, de feito, o tema que nos trae hoxe, que nos reúne, alén de ser a miña terra, non? De ser un obxecto, evidentemente, de interese para moita xente, foi no seu momento para Vicente Risco. Vicente Risco é o primeiro intelectual contemporáneo que nos fala do couto mixto, é dicir, o primeiro intelectual do século XX que na Enciclopedia Xeográfica Estadística de Carreras Candí,
no tomo no que se trata, digamos, a descrición xeográfica, etnográfica, cultural e histórica da provincia de Ourense lle dedica pois varios párrafos a analizar a historia do Couto Misto e da súa particularidade. Por lo tanto, casi nada se lle escapa. A Vicente Risco é un intelectual integral no sentido máis pleno e non só é o teórico do nacionalismo galego, cuxa idea de nación pervive en certa medida no discurso do nacionalismo contemporáneo, e que estamos ante un pensador que prácticamente na súa época tocou todos os eidos das humanidades e das ciencias sociais. Por eso sigue sendo como galegos e como galegas interesante aproximarnos ao que el deixou escrito, sexa para estar de acordo ou en desacordo no eido da política, pero con interese e con ollos limpos, como digo eu sempre. Totalmente de acordo como decía antes, algún momento tocaremos tamén nestas conversas a figura de Vicente Risco, pero hoxe vamos a falar, como decía antes, sobre a historia do Couto Misto, que é unha historia, bueno, fascinante, ese espazo que representaba o Couto Misto ten moitísimo tamén que ofrecer, falaremos diso, non? Entón, antes de nada, digamos, entrar en materia, non? Eu queria preguntarche moi rapidamente como se ordeu ese interese, non, polo Couto Misto. Pois xorde dunha Por maneira certo, moi... Sí, unha dime. cousiña, vouche interromper, porque eu puxen de feito no cartel mixto, non? Que ti reivindicas que é mixto e non mixto, non? Efectivamente, eu reivindico a forma histórica, tradicional, e, por certo, a forma como se escribía en portugués, pero tamén como a escriben os, digamos, estadísticos e os xeógrafos españois cando se refiren a el. Como coto mixto tamén se refire Madoz no seu diccionario enciclopédico, xeográfico estadístico, tamén con ese. Foi a forma oficial toponímica até que se decidiu mudar xa estando en vixencia a autonomía, en consonancia cas normas ortográficas e morfolóxicas do idioma galego. Non obstante, penso que pola particularidade histórica que ten o enclave sería convinte tratarmos de preservar a forma que foi histórica e por iso eu emprego a forma na que aparece referido en todos os mapas e referencias históricas con ese, non couto misto, como se pronuncia tamén. Pois un pouco eso que che preguntaba para aproximarnos, non? Como comezou, digamos, o teu interese polo Couto Misto? Pois dunha maneira completamente natural para un neno que é neto daquelas terras. Digo neto porque meus pais xa son fillos da cidade, como digo eu, xa viviron na cidade, estuveron menos en contacto directo, incluso ca min cos meus bisavós, non? E cos meus avós. E o Couto Misto nace como interés dun neno, igual que os nenos teñen interés por as historias fascinantes, o Couto Misto é unha delas, e cando eu escoitaba a miña bisavoa, especialmente tamén a meu bisavó, contar historias, lendas e mitos sobre a nosa terra, sobre conflitos e batallas e pelexas entre portugueses e casteláns, pois aí xurdiu o interese daquel rapaz por o Couto Misto. Cando fun avanzando nos meus estudos, nunca deixei de perder o interese, tanto no ámbito xurídico como histórico e político e politolóxico. Sempre intentei ver dende as ciencias sociais que podíamos coñecer da que é a miña terra. Pero, bueno, tamén o inserto no interese xeral que teño por todo o que me rodea, que é algo casi incontrolable, no sentido de que aqueles que nos gusta, estamos enamorados no noso país, pois casi que cando viaxamos a un sitio a min pasa, non? Cando estou nun concello, que sei, estou na Laracha, ou estou en Baiona, ou estou en Foz, ou estou en Fisterra, preciso saber a historia do lugar, ou polo menos quen mandaba ali, ou quen determinou o nome do lugar, ou como se vivía, de que se vivía no lugar. Polo tanto, na miña terra, eso multiplicámolo por 1000, non? Pero por aí ven o interés, dunha maneira moi vital de vivir, de estar en contacto e de facerse preguntas e tamén de que moita xente que sabe moito desto che fora dando respostas, non? Comentaba na túa presentación que ti és voceiro da iniciativa polo Couto Misto, entón preguntarche tamén, pois, un pouco que é esta iniciativa, non? Un pouco, pois, o que estades a facer. A ver, a iniciativa polo Couto Misto, o que pretendía, eu sempre observei, non, que polo Couto Misto sempre hubo un interés intelectual por parte, digamos, das codas máis elevadas da academia, non, de coñecelo, de saber máis, de afondar no seu coñecemento, incluso un interés
vamos a decir, moi dirixido a determinados sectores do mundo cultural que lle interesan estas cousas, vinculadas á fronteira, ao encontro lingüístico entre Galiza e Portugal, a historia en común entre os dous países, pero eu botaba en falta un espazo nas redes sociais e un espazo no ámbito comunicativo e divulgativo que achegar a realidade histórica do que foi o Couto Misto á xente do común, á sociedade que se pregunta, pois que foi o Couto Misto? Como se vivía ali? En que se basaba a convivencia desas xentes que se sentían galegas e portuguesas, que podían escoller a que rei servir, que vivían sin fronteira? Pois eu creo que esta é unha idea hoxe en día que nos estamos a debater o papel de Galiza en Europa, o papel de Galiza no mundo, pois creo que plantexarse a idea dun encontro entre Galiza e o norte de Portugal pois é unha idea moi atractiva. E como non é algo novo, porque no pasado xa houbo e xa existiu en toda a Raia Seca, e moi especialmente no Couto Misto, esta idea forza, pois o que ven a ser a iniciativa do Couto Misto é un proxecto de divulgación nos novos medios que nos dá a tecnoloxía do que foi o Couto Misto, pero tamén un espazo reivindicativo dese necesario encontro entre a Galiza e o norte de Portugal no futuro político e económico destas dúas sociedades que constitúen unha unidade cultural evidente. Non? E xa para entrar a fondo, non? Imagínate, pois para unha persoa que nos está a ver, que está a escoitar, non, que non sabe o que é o Couto Misto, non ten nen idea, nunca escoitou falar diso, pois é un pouco que é o Couto Misto e que territorios abrangue, non? Pois o couto misto é, como ben indica o nome, un couto. Un couto é unha forma de organización do territorio que tuvo grande suceso en Galicia, en Europa en xeral, durante a Idade Media, e que, digamos, perviviu en grande medida durante a Idade Moderna en algúns lugares, e incluso a hora de referirse ao terreo, inda que non seguiran existindo eses coutos como xurisdiccións territoriais, sí que nos seguimos referindo, por exemplo, no caso de Ourense. Seguramente alguén de Ourense, a miña prezada cidade, nos estará a seguir a escoitar. Mm, Hai un barrio que se chama o Couto. A orixe ten unha mm. orixe similar, non? É unha forma de xurisdicción que permitía aos señoríos medievais organizar o terreo. O Couto Misto é un deses claros exemplos. É dicir, os monarcas e os señores da terra, os príncipes naturais, que dirían os contemporáneos a esa época da Idade Media, necesitaban organizar o terreno. Unha das formas de organizar o territorio eran os coutos. Os coutos tiñan a súa propia xurisdicción, tiñan a súa vida interior, tiñan o seu autogoberno, tiñan os seus meiriños, os seus alcaldes, os seus pedáneos, os seus xuíces civiles e gubernativos, os seus alfoces, decir, unha serie de autoridades que permitían regular a vida nun escenario no que o Estado non existía. Pois o Couto Misto é un deses territorios composto por 3 aldeas, no pasado unha soa parroquia, posteriormente, unha vez integrado xa en España o Couto Misto, pasaron a ser dúas, non? Meaus, integrado na parroquia de San Lourenzo de Tosende, e Santiago e Rubiás, integrados na parroquia de Santiago de Rubiás dos Mistos, non? Polo tanto, a día de hoxe son 3 pequenas aldeas na raya galego-portuguesa con aproximadamente 30 habitantes cada unha delas, pero que no pasado pois tuveron unha economía e unha vida política propia e un autogoberno tan amplo que para que o público nos comprenda poderíamos estar falando dunha república ou dun principado, dun pequeno principado homólogo a Liechtenstein ou a Andorra ou a Val de Arán, etcétera, etcétera. Ou a Mónaco, por exemplo, non? Para que a xente teña referentes coas diferenzas, non? E explicaremos logo Sí. históricamente como se chega a esa situación por parte dun couto, non? Precisamente deso quería preguntarche agora, non? Un pouco, pois, cales son as orixes do Couto Misto, tanto, digamos, máis carácter científico, quero dicir, o que se saiba, pois, por documentación, etcétera, non? Como tamén con lendas asociadas, digamos. Logo falaremos un pouco, pois, a situación da época cando naceu, non? Pero, eso, un poquinho, pois, cando naceu. Bueno, nesto hai primeiro vamos, se vos parece, vamos a ver un pouco o que nos dicen os historiadores e os científicos sociais sobre como aparece o couto misto e logo vemos un pouco como se explicou o pobo a si mesmo, é dicir, a xente daqueles lugares como se explicaba a si mesmo a particularidade do couto misto.
Os historiadores podémolos dividir, simplificando moito, dous grandes bloques teóricos ou dúas teorías para explicar a orixe do couto mixto. Hai aqueles, sobre todo na Academia Portuguesa, que cren que o couto mixto xorde por un foral asociado ao Castelo da Picoña, que aproximadamente nos séculos XI e XII o rei portugués lle outorga a unha fortaleza próxima a Randín e a Tourén, pronunciado a galega Turei, logo falaremos tamén da aldea de Turei, non? E ese foral dá unha serie de privilexios a un territorio en zona fronteiriza, por tanto, zona natural de conflictos, aos labregos que foran vivir a ese territorio. Porque a pregunta do ouvinte será por que os monarcas nesa altura teñen interese en que a poboación se vai a vivir a estas zonas perigosas? Por unha razón moi sinxela. Nas fortalezas que eran defensivas vivían hostes militares, é dicir, había soldados. Manter a soldadesca conlevaba a necesaria produción de alimentos, de cereais, de carne, e a maneira de garantizar esa cadena de suministros era facilitar que os labregos se desplazaran a lugares próximos aos castelos. A fortaleza da Picoña, que foi recentemente escavada e estudada por un equipo arqueolóxico, tuvo unha importancia transcendental na delimitación da fronteira entre a Galiza e Portugal nesa franxa de terreo. E o couto mixto, para algúns historiadores como Gonsalves da Costa, que podemos decir, o historiador marco das terras do Barroso e de Montalegre, non? Podemos dicir, o notario maior da historia desa comarca, pois o couto mixto vai asociada a súa orixe a esta fortaleza da Picoña e o foral que o monarca portugués lle outorga. Estaríamos falando da Idade Media, do século XI, XII, na cal aparecen 3 aldeas próximas a un castelo que se aproveitan desos privilexios, sábenos defender por diversas conxecturas históricas e mantéñense independentes até o século XIX. Nesta liña apuntarán outros historiadores portugueses. Por outro lado, hai a teoría que sostén a Academia noutros lugares, nomeadamente no Reino Unido, Herzog, que é o historiador que sostén esta segunda teoría, que o couto mixto existiría como couto previamente, pero que ganaría a súa independencia, utilizando o concepto dunha maneira un tanto antihistórica, non? Gañaría a súa independencia no século XVI, no contexto dunha serie de sucesos conflictuosos entre 1517 e 1540. Unha serie de sucesos conflictuosos que veñen motivados por un confronto entre o alcalde da Picoña, é dicir, o representante do Duque de Braganza no Castelo da Picoña e o xuiz maior de Montalegre, que os nomes son Antonio de Araúxo e Lanzarote da Costa, contra o Meiriño do Val dos Salas, que sería o representante dos condes de Monterrei, no Valle dos Salas, é dicir, do lado galego, e este Meiriño é, se mal non me esquezo, pois ora non me lembro do nome, pero bueno, o Meiriño do lado galego tiña unha serie de confrontos cos señores feudais portugueses e estes veciños destas contornas víronse envoltos nesa serie de sucesos conflictuosos. Estos conflictos levaron á destrucción da aldea de Pena. Ao parecer interviron tamén veciños como mercenarios ao servicio dos señores dun lado e do outro. Resultou tamén na morte de ganado, a perda de vidas humanas, etcétera, etcétera. Isto está todo documentado na Torre do Tombo, no Arquivo Nacional da Torre do Tombo en Portugal, e isto conlevou unha intervención directa dos monarcas portugueses, que determinaron que de aí a ese momento os alcaldes portugueses e os meiriños galegos deixarían de ter xurisdicción sobre as 3 aldeas. Esta é a teoría, como vos digo, do historiador británico Tamar Herzog, que sostén que o couto mixto gaña a súa independencia a base dos excesos das autoridades dun lugar e outro, e son os propios monarcas os que intervirían para defender a súa autonomía política. Dai a construción da etiqueta couto mixto ou coto mixto de ambas coronas, de Castilla e Portugal, non? Son dous bloques teóricos, así moi simplificado, non? Son dúas teorías ou dous bloques de información a hora de explicar a orixe do couto mixto. Ambas as dúas non teñen por que ser contraditorias. O certo é que a forma couto mixto xa aparece documentada dende o século XIII, 1258, non? O rei Afonso III ordena
que se documente toda a fronteira e todas as fortalezas coas que conta a corona portuguesa e aí xa aparece referido o couto mixto. Ou seja, nesa altura xa existe un couto que ainda por riba ben definido polas autoridades portuguesas como mixto ou místico, dependendo do documento, é dicir, onde conviven galegos e portugueses, ou vasalos do monarca galego, é dicir, o rei de Castilla, que era o monarca galego, e o monarca portugués. Por lo tanto, a orixe do culto visto é moi remota, non sabemos se todos os seus dereitos foron sempre iguais, sí que sabemos que non sempre tuvo un só xuiz, hubo momentos históricos nos que existían dous xuices, etcétera, etcétera. Hai unha serie de información que vai aparecendo, os historiadores van peneirando, e nós, dende aquí, seguimos con moito interese, os que non somos historiadores da etapa medieval e moderna, somos da etapa contemporánea e do pensamento político, seguímolo con interés e intentamos aproximalo e divulgalo, que é o que fai a iniciativa polo Couto Visto. Hai unha pregunta que estou vendo aquí polo outro ordenador que deixan polo Instagram, que entendo que, bueno, que é dunha persoa que non ten perfil no Twitch, e pregunta, di que se non entende mal, que o Couto Mixto nace cando aínda o Reino de Galiza non está, non é un reino subalterno do Reino de Castela, pero xa cando Portugal xa se separa do que é o Reino de Galiza, non? O couto mixto, según indican as fontes históricas, como realidade, vamos a decir, similar ao que a imaginación popular estableceu dun principado ou dunha república independente. Este é un concepto que hai que coller con moito Claro. cuidado, porque claro, se facemos extrapolación de conceptos que son da historia contemporánea a historia política medieval, sempre vamos a cometer o erro de que os conceptos non queren decir o mesmo. Non é o mesmo unha nación e unha nacionalidade no século XII ou XIII que a nación no século XIX, no que xa aparece o nacionalismo. Entonces, nación e Estado anda mal. Claro. O que sí din moitos, ou sosteñen moitos historiadores, é que o orixe místico, é dicir, mixto do couto, pode estar vinculado á separación das dúas coroas. É dicir, no momento en que os veciños desas aldeas, dun modo moi similar ao que acontece no Val de Arán, onde son os veciños os que elixen que señor queren ter, non? Bueno, no caso aranés, decántanse por o monarca aragonés, todos. Entón, é o monarca aragonés o que de motu propio lle recoñece unha serie de privilexios aos araneses. No caso mixto, o máis factible, estou facendo interpretación histórica, non estou pontificando, o máis factible que houbo moitos veciños, veciño no sentido medieval tamén hai que matizar, que non é o mismo habitante que veciño, un veciño é cada casa, de feito, ainda hoxe os nosos maiores, cando dicen cantos veciños hai na aldea, refírese ás vivendas que hai abertas, as casas que hai abertas na aldea, non? Pois habería casas que eran súbditas e leais a un monarca e outras que eran a outro. E a maneira de organizar a vida en común non, digamos, evitar o conflito violento entre as partes, incluso entre os señoríos veciños, os condes de Monterrey e os duques de Braganza, pois a forma de garantizar esa convivencia é establecer un couto mixto, é dicir, puro funcionalismo. Por puro funcionalismo, no momento en que hai dous señores, hai dous principados, o máis sinxelo que nun lugar onde a soberanía real está pouco clara, pois establecer este tipo de solucións heterodoxas históricamente. Pero, bueno, temos que dicilo tamén e lembralo. As fronteiras modernas, ou as fronteiras modernas xa non, porque xa estamos nun escenario de Europa de integración política no que as fronteiras tamén son porosas. As fronteiras dos séculos XIX e XX, é dicir, as do Estado-Nación, non teñen nada a ver cos limes medievais, que eran fronteiras móviles, porosas, que se desplazaban, é dicir, os estados dunha familia, utilizando digamos, as palabras, os conceptos propicios a ese escenario, os estados ou os territorios dun señorío eran ata onde o señor podía defendelos e era capaz de impoñer o seu poder frente a outros poderes. Neste caso, Pedro González de Ulloa, o cura ilustrado da Limia, que describe todos os señoríos da Casa de Monterrey, explícanos como hai moitísimas aldeas, tanto na Limia como na Baixa Limia, como nas terras de Monterrey, que estaban baixo xurisdicción de ata 4 señoríos. O bispo de Ourense, o mosteiro de Celanova,
os duques dun lado e do outro da fronteira, os condes de Monterrey, etcétera, etcétera. É dicir, todo a xurisdicción, e está falando un historiador que non se dedica a estas cousas, quero dicir, pero toda a xurisdicción medieval e moderna, nese trance de paso da Idade Media cara á nova realidade filla da Ilustración, pois hai toda unha complexidade, todo un castelo de naipes que se vai vindo abaixo e que dá lugar a realidades que son perivencias do pasado como o Couto Visto. Falamos poquinho xa, non para, bueno, vexo que sigue entrando xente, entón, falamos un pouco, pois, que é o Couto Misto, que territorios abrangue, cales poden ser esas orixes, non? E agora vamos á seguinte parte, que sería que como se organizaba o Couto Misto a nivel político, xurídico, se habería votacións ou un pouco, pois, eso, como sería a forma de organizarse deste territorio. O Couto Misto organízase dunha forma, os mistos non é dicir, non fan inxeniería constitucional, no sentido de que non se inventan un sistema político. Eles o que fan é imitar o sistema político homólogo aos outros principados ou realidades territoriais próximas ou veciñas. O Couto Misto tiña o funcionamento homólogo a outras merindades ou coutos veciños. Tiña un alcaide, que era unha autoridade que podía ser noutros casos nomeada por o señor, é dicir, por o duque, o conde, o marqués ou o obispo. Neste caso, dado que o señorío non estaba claro e ningún, digamos, autoridade inmediata fronteiriza tiña un poder real sobre o territorio, eran os veciños. Ese é o gran elemento diferenciador do Couto Misto. Igual que noutras aldeas existían os pedáneos, aquí existía unha sorte de pedáneo superior, que era o xuiz civil e gubernativo. Nalgúns documentos aparece citado como alcaide. Vale, o xuiz civil e gubernativo era eleito cada 3 invernos polos veciños, é dicir, polos pais de familia. Eses pais de familia eran os tamén coñecidos como homes bos, que eran partícipes do Concello de Homes Bos, que era esta asamblea popular que elixía ao xuiz civil e gubernativo, que viña a facer ás veces a función de líder político do Couto Misto. Para poder ser eleito, había que ter coñecemento das tradicións, foros, usos e costumes dun reino e doutro, e había que ter a condición de home bo, é dicir, non ter falta nin delito grave coñecido, vale? E ser varón, por suposto. Podían tamén participar as mulleres viúvas que non tuveran un fillo non emancipado maior de idade. Por tanto, isto é unha particularidade, unha peculiaridade curiosa que se mantén na memoria oral e que a xente lembra as votacións porque no Couto Misto acontece algo moi particular, que unha vez extinto o Couto Misto, internamente as tres aldeas seguiron celebrando o Concello de Homes Bos e seguiron elexindo os seus alcaldes pedáneos, que ás veces incluso dentro da democracia española e do sistema liberal funcionaron como concelleiros dos concellos veciños. De feito, hoxe os pedáneos das aldeas son concelleiros. En Santiago de Rubiás, o pedáneo é concelleiro, en Rubiás o pedáneo é concelleiro e en Meaus é concelleiro de dous partidos distintos. Para que nos fagamos unha idea de que internamente a política imbricada sociolóxica tradicionalmente seguiu vivindo dentro da, digamos, da vida popular e social destas xentes, non? O xuiz civil e gubernativo, polo tanto, xeralmente era unha persoa letrada, que soubera polo menos ler e escribir, que tuvera competencias en castellano e en portugués, e que tuvera capacidade de relacionarse cos xuíces do partido xudicial de Bande ou de Xinzo, dependendo do momento histórico, e os de Montalegre. Esta persoa tiña xurisdicción en materia civil para delitos leves, tamén tiña competencias, e ademais tamén tiña competencias executivas. Vale? A él correspondíalle executar os acordos do Concello de Homes Bos, é dicir, os acordos que tomaran os veciños da aldea. A maiores existía unha sorte, vamos a chamarlle de parlamento medieval ou de asamblea ou de concello, máis ben era un concello, que tiña corte representativo. Nese concello estaban representados 2 homes de cada aldea. A estes 2 homes chamábanselle homes de acordo. Os homes de acordo facían as funcións non só de deputados ou de representantes das aldeas, senón tamén de alcaldes. O que tiña maioridade deles era o encargado de guardar as chaves da Arca das Tres Chaves. A Arca das Tres Chaves
é o arquivo do Couto Misto e utilizábase como un arquivo para os foros, concordias, acordos, actos legais e tamén como un arquivo económico no que se guardaba os haberes, o diñeiro dispoñible para as obras comunais, é dicir, para arranxar camiños ou para poñelos a disposición do pobo cando fixera falta. Para modificar calquera acordo, para modificar calquera concordia entre as tres aldeas ou pacto entre eles, era preciso a concurrencia, polo menos, da maioría de todos eles, é dicir, o voto por unanimidade, porque era preciso que as tres aldeas concordaran nesas mudanzas. Unha vez que se chegaba a un novo acordo, redactábase, se o acordo afectaba as autoridades portuguesas, facíase en portugués, se afectaba as autoridades españolas, facíase en español, e era ingresado dentro da arca das tres chaves coa concurrencia de cada unha das chaves das tres aldeas. Isto non é tampouco algo estrano. Hoxe nos parecer, aí vemos unha fotografía del fin Modesto Brandón, logo falaremos del, nos parecer algo estrano este proceder, pero non é. No Val de Arán, que actualmente, máis ou menos, conserva parte dos seus dereitos e ten un organismo institucional de goberno, que é o Consello General do Val de Arán, pois existe o armario das sete chaves, que tiña unha función similar en troques de tres aldeas, sete parroquias, cada parroquia a súa chave, etc. É dicir, hai unha serie de elementos moi propios da Europa medieval que existen. Sabemos que o antigo reino de Galicia tamén tiña un arcazo, un armario similar, a cidade de Ourense, etc. Hai unha serie de, digamos, de concordancias co inmediato. A última das arcas, a que estuvo en vixencia no século XIX, que estivo apodrecendo prácticamente 100 anos nas cortes do sacerdote, do cura, na casa parroquial, pois agora mesmo está restaurada, pódese visitar, está na Sancristía, é dicir, na capela vella da igrexa de Santiago de Rubiás, que foi o lugar que lle correspondía e donde no pasado se gardaba a Arca das Tres Chaves. Ali, e actualmente, garda o arquivo da Asociación de Amigos do Couto Misto, vale? É dicir, deixou de facer as funcións de ser un arquivo oficial e pasou a ser o arquivo da Asociación de Amigos do Couto Misto. Quen vemos aí representado na anterior fotografía que pasaches antes é Delfín Modesto Brandón. Delfín Modesto Brandón é un dos dous únicos xuíces civiles e gubernativos dos cais conocemos o seu nome. Este home foi xuiz civil e gubernativo prácticamente hasta a extinción do Couto Misto, dimitiu antes de que se firmara a acta de entrega porque el era partidario da independencia dos mistos, el quixera para o Couto Misto un proceso histórico, un proceso histórico homólogo ao de Andorra, é dicir, de constitucionalización dos seus dereitos forais, cando se sentiu incapaz de leválo a cabo, el presenta a súa dimisión ante os veciños e elixen un novo xuiz civil e gubernativo do cal non sabemos o nome, porque non temos un arquivo histórico que nos permita coñecelo. Sabemos que el foi o penúltimo, non? Era un home nacido en Turei, na aldea portuguesa de Turei, por tanto de nascencia portuguesa, casado en Meaus, na aldea mixta de Meaus, coñecedor das leis españolas e portuguesas, un home de cultura vasta, de orientación política liberal progresista, que escribiu unha obra titulada A breve historieta do Couto Misto, que é unha fonte directa de memoria histórica interesantísima para os historiadores que nos achegamos desde a perspectiva da historia contemporánea a este suxeito, que foi o Couto Misto, non? Nese libro, el relata os excesos das autoridades españolas e portuguesas contra o Couto Misto, el relata tamén como intenta defender os foros e os privilexios e tradicións auxiliado por un abogado de Xizo de Limia frente ás autoridades judiciais dun reino ou doutro, e tamén relata como intenta tamén un referéndum, agora que é tan impopular esta palabra, entre os veciños para decidir se querían ser portugueses ou españoles. O resultado desa votación é canto menos peculiar. Os santiagueses, os de Rubiás, decántanse por Portugal, os veciños de Meaus decántanse por España, é dicir, a aldea que está máis ao norte, evidentemente todos se opuñan á disolución do Couto Misto por os privilexios que conlevaba, non? Pero no canto de ser integrados, os de Meaus preferían ser galegos, pasar ao Estado español, e os de Santiago de Rubiás ser portugueses, é dicir, utilizar o río Salas, que atravesa o val polo centro, como fronteira. Os veciños non foron escoitados en ningún momento.
o proceso de elaboración da fronteira ou de clarificación dos lindes fíxose sin contar en ningún momento coa opinión ou co sufraxio das xentes daquel lugar. Eso que estabas a dicir, vexo que chegou a os nosos días, non? O de non escoitar moitos veciños. Sí, naquel momento, en nome do Estado e da legalidade, fíxose unha atrocidade que, digamos, en nome dunha legalidade contemporánea a ese período ou unha legalidade nova, esmagouse unha legalidade tradicional naquela altura, non? Claro, os veciños na súa mentalidade, que evidentemente era tradicional, era o que sempre viviron e o que compartían, pois opuxéronse. No caso, claro, nós hoxe vémolo dende a perspectiva de estarmos insertos no Estado español, por lo tanto parece que Claro, España é a mala da película, pero eles realmente non querían formar parte nin do Estado español nin do Estado portugués, querían seguir sin aportar homes á guerra, querían seguir comerciando con liberdade, querían seguir tendo o seu autogoberno, querían seguir vivindo, elixindo a súa, digamos, ser súbditos dun monarca ou doutro, non ser súbditos de ningún, e autogobernarse, e esas liberdades todas eles entendían que co Estado liberal hai que contextualizalo, non? Isto dase, é dicir, no ano empeza xa a mediados do século XIX e até o ano 1963 parece que España e Portugal non se poñen de acordo de por onde pasar a fronteira, porque realmente en termos físicos e culturais a fronteira non existe claro. prácticamente hoxe, e os que somos dali sabémolo, como para levala a aquela altura na que se falaba o mesmo un lado e outro da raya, por tanto, é algo que hoxe en día os hábitos eran os mesmos, os veciños dun lugar iban a romerías a outro lugar, os veciños dun sitio iban ás feiras a outro país e viceversa, dicir, os portugueses viñan á feira de Couso e á feira de Calvos e á feira de Baltar e os galegos iban á feira dos Santos, a Montalegre. Isto, meus bisavós lembrano, por tanto, xa con fronteira, non? A fronteira era algo completamente artificial e contranatural. Entonces, para a xente daquel momento, home, vou a citar, xa que estamos, cual era a lectura que facían os intelectuais, os ilustrados liberais naquela altura. O cura ilustrado da Limia, Pedro González de Ulloa dice: los mixtos son genízaros, indómitos y montaraces. Para defensa y apoyo de sus regadías no hai catalán ni vizcaíno, ollo, a referencia que fai xa, non hai catalán ni vizcaíno que les iguale. ¿Vale? Son escapadizos y azagosos, aun cuando los moradores de esta parroquia no son los más bravos, refiriéndose a Santiago y a Rubiás, ¿vale? En la cumbre del famoso monte se juntan en buena paz y armonía los pastores de Galicia y Portugal. Isto é o que nos dice el, non? Fai unha lectura pola cal os nosos antepasados eran uns xenízaros, uns violentos, pero ao mesmo tempo dice que vivíamos en armonía e compartíamos os pastos cos portugueses. Bueno, aí está a historia, para que cada quen saque as súas conclusións. O certo é que este home fala en defensa dos intereses da Casa de Monterrey, non? Por Claro. certo, como curiosidade, Pedro González de Ulloa, o cura ilustrado da Limia, fixo grandes aportacións reeditadas no ano 1950 polo Instituto Padre Sarmiento, coa intermediación de Fernández Oxea, do histórico galeguista, pero hai que contextualizar que este intelectual escribe isto en 1777. Polo tanto, el o que está intentando facer con estes escritos é facer unha louvanza ao conde de Monterrey para que interceda na súa carreira cara a canonxía na Catedral de Ourense. Dicir, aspiraba a ser canónigo, coengo da Catedral de Ourense, e buscaba o favor adular de alguma maneira o conde de Monterrey. Por lo tanto, os seus súbditos, estes que querían autogobernarse e vivir de costas ao señorío do conde de Monterrey eran os xenízaros e os salvaxes. Entonces, sin ánimo de facer intervención histórica, o certo é que dende a hexemonía cultural daquela época, estas realidades que non se axustaban ao Estado liberal eran mal vistas. E a España destos anos, a España de 1968, é unha España en convulsión, en cambio. Estamos ás portas da Revolución Gloriosa, que, digamos, é a raíña no momento en que se comeza a falar da integración do couto mixto ou a disgregación do couto mixto e Isabel II, en España, dos tristes destinos, que logo acabaría
exiliada en Francia, non? Pero cando se asina a acta de entrega en 1968, España xa está na Revolución Gloriosa, xa está prim, xa está en marcha o centralismo, está en marcha o proceso de construción de algo que se imagina políticamente, se construe políticamente, que é a nación española. Por lo tanto, esta realidade, que non é española, podemos discutir se era culturalmente galega ou portuguesa, pero española, o que se dice española, realmente non era. Non encaixa na idea de Estado-nación e, polo tanto, os Estados precisan liquidala. Xa hai, digamos, declaracións previas de Madoff nese mismo sentido, de que o Couto Mixto era un nido de delincuencia, de criminosidade. Bueno, é certo que tiña un estatus xurídico que permitía que os criminais pois buscaran refuxio ali, pero é que tamén o xuíz civil e gobernativo podía poñer a disposición das autoridades españolas e portuguesas aquelas persoas que cometían delitos de sangue. Polo tanto, habitualmente tamén, non sei se os ouvintes o terán visto, pero sempre se apela ao Couto Mixto como unha especie de estado anárquico. Non é tal, non había tal anarquía. O que pasa é que había un orde propio e que non tiña nada que ver co dos estados españoles e portugueses, claro, evidentemente. Claro. Sí, estaba vinculado e era interdependente, pero tiña o seu autogoberno, por así decirlo. Sí, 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 sí. E precisamente de eso quería preguntarche que hai certo non desa fama de que acollía os fuxidos en Portugal e Galiza, quero dicir, cuán hai de certo, cuando de non, e sobre todo se chegou de algún xeito aos nosos días algunha historia destas, ben sexa lenda, unha historia real ou o que for. Lamentablemente, o que máis saúde goza dentro da memoria oral a nivel popular son este tipo de historias truculentas, non? Porque, evidentemente, quen educa é o Estado, a través do sistema educativo. E isto é, non estou criticando isto, é a única maneira de educar. Evidentemente, a educación ten que ser pública, ten que vir do Estado. Pero estou dicindo que logo depende a finalidade que se lle queira dar a educación. A educación pública en España, dende esa época da que falamos, da construción do Estado-nación, logo tamén durante a República, que a República Española seguiu sendo nacionalista, española, por suposto, e durante o franquismo houbo por parte digamos, da vocación educativa do Estado unha pulsión nacionalista española, nacionalizadora, non? O que non é natural, como veciño, digo, non? É que os nosos antergos, na altura en que o Couto Mixto desaparece, quixeran ser portugueses, e a xeración dos meus avós foran moi críticos con Portugal e moi nacionalizados españoles, é dicir, coa identidade nacional española xa moi marcada. Eso é froito dun sistema educativo que lles impón a identidade, que non lles é natural, se se quere, ou que non é a propia do territorio, pero que é asumida porque o Estado goza de prestixio, o Estado educa, o Estado ten lei e, polo tanto, o Estado ten a capacidade de impoñer a identidade aos veciños. E, dende esa perspectiva, a españolización dos veciños do Couto Mixto pois foi algo difícil de revertir, non? Pero tamén é certo que a forma de entender a identidade previamente á disolución do Couto Mixto era totalmente distinta. A xente o que facía era intentar vivir a vida co pouco que tiña, porque era un territorio bastante pobre, e intentar ir tirando. Non sei se con isto respondín un pouco a pregunta ou deixei moi en aberto. Sí, respondiches perfectamente e eso en parte xa responde un pouco que che iba a preguntar tamén de si perviviu digamos, parte desta identidade ata os nosos días, refirme aos nosos días non tempo que ser hoxe, ano 2024, sino tamén, pois, eso, anos 70, 80, 90, anos xa neste novo século. Perviu algo diso ou xa non entendo que xa non existía nada diso. A ver, a historia do Couto Mixto é unha historia que ten final feliz, porque aproximadamente historiadores como Luis Manuel García Mañán, non só historiador, sino animador cultural destas terras, tuveron o acerto de recuperalo a tempo. Eu, dende a miña experiencia particular, a memoria, de recuperar a memoria, non? E a identidade desas xentes. Na miña experiencia personal teño que decir que a idea que do Couto Mixto tiñan os meus bisavós, era distinta que tiñan os meus avós. Xa se notou a degradación digamos, na idea do Couto Mixto. Vou poñer un caso. Os meus bisavós era un tema do que lles costaba falar moito. Sempre falaban digamos, en termos míticos ou mitolóxicos do Couto Mixto. A historia que máis se contaba, que antes non a contei, a da lenda da princesa,
é que nun decembro, hai moitos anos, fuxindo dos mouros moi malvados, unha princesa preñada entre a neve, pois escapaba pola Serra de Pena duns persecutores, viña preñada, e atopou a cubillo nas aldeas de Santiago, Rubiás e Meaus. Cando os que a perseguían procuraban unha aldea, os veciños se escondían na noutra, e así paulatinamente ata que naceu o neno e os malfeitores marcharon. Esta muller resultou ser unha princesa portuguesa de moito poder que cando volveu á corte do marido, pois decidiu darlle privilexios por terlle salvado a vida do fillo. E decían os vellos, bueno, por terlle dado a vida a meu fillo, e vos dar o que ninguén ten. Non habedes dar homes pa guerra, habedes de comerciar co que queirades, non pagaredes impostos nin tributos, seredes libres dun monarca e doutro. Enumeraba unha serie de privilexios que sonaba un tanto peculiar na boca dunha persona tan maior, pero existía esa memoria histórica. Agora ben, cando se lles preguntaba sobre a súa opinión, casi nunca eles sentíanse españois, non se pronunciaban por había como unha autocensura. De feito, conta unha anécdota moi curiosa, é que un día meu bisavó lle dixo a Luis Manuel García Mañá, dixolle, porque el foi un dos principais, era un dos homes máis maiores da aldea, polo tanto, os que máis memoria tiña sobre o Couto Misto, cando faleceu xa tiña facilmente 18, 19 anos, quer dicir, lembro ben a meu bisavó, el dixolle un día a Luis Manuel García Mañá con toda a preocupación, tede conta a ver que facedes que igual nos mandan de novo para Portugal e temos un problema. Quer dicir, existía Sí, esa autocensura, ese medo a falar de cuestións políticas, non? Pero eso era algo habitual, non só no Couto Misto, sino en toda Galicia. Pero esa xeración todavía tiña memoria, unha memoria un tanto mítica e mitolóxica do que lle contaran seus pais, pero tiña a memoria. Dos meus avós xa nin siquiera lle falaron deso, non lle puderon transmitir esa historia. Entón sí que lle sona, saben o que foi, por exemplo, sempre conta meu avó, que cando iban ás aldeas veciñas ás festas, que é algo moi habitual no rural de Galicia, aos de Santiago, Rubiás e Meaus chamaban os mistos. E eles eso tiñano como un insulto tremendo, porque entendían que por mistos eran persoas sin identidade, sin cultura, sin país. Dicir, que non eran sí, nin galego, nin eran españoles, nin portugueses. E iso levábano moi mal. É dicir, é unha visión negativa. Un pouco o que lle pasa á identidade galega e á cultura galega de autoodio, de alienación, de rexeitamento cara ao propio, non? Que aconteceu durante moitos anos neste país e que agora algúns tratamos de revertir, pois pasou que a identidade mixta, tamén como a identidade maldita, estes criminosos, estes delincuentes, estas xentes de fronteira, estes montañeses, estes montesinos, non? E esa idea toda de que éramos xente humilde, pobre, que vivíamos como podíamos. Evidentemente, esa situación de autonomía digamos, e de poucos recursos facilitaba que algúns criminosos buscaran refuxio no Couto Misto, pero a existencia dunhas autoridades pois facilitaba que foran expulsos. Non falei previamente, cando me referín ao funcionamento do Couto Misto, dunha figura moi curiosa, que é o Vigairo de Mes. O Vigairo de Mes existiu noutras aldeas de Galicia, pero no Couto Misto tuvo tanta vixencia até tal punto de que existiu hasta mediados do século XX. O Vigairo de Mes era unha sorte de servicio á comunidade que un home da aldea facía durante un mes ao resto da aldea. Que finalidade tiña? Avisar dos acordos do Concello de Homes de Acordo, poñer en coñecemento dos veciños as deliberacións do xuíz civil e gubernativo, as sentenzas, as concordias, etcétera, etcétera. E a maiores tamén guardaban e velaban pola seguridade, protexendo os camiños e orden interno dentro do Couto Misto. Podía haber tantos vigairos de mes como reclamar a situación. En situacións de conflito, pois o xuiz reclamaba máis vigairos de mes. En situacións pacíficas, con un que informara a todos os veciños da aldea pois dos acordos e do que fixera falta, era abondo, era máis que sobrado. E, polo tanto, esa institución seguiu existindo e existía unha orde interno, existía un certo corpo policial ou de chancelaría que mantiña a orden interno dentro do Couto Misto. E de fin Modesto Brandón comenta que máis dunha vez tuveron que poñer digamos, a disposición das autoridades españolas e portuguesas tanto a veciños do Couto Misto que elixiran a nacionalidade española ou portuguesa como a malfeitores que se aproveitaban e iban ali a refuxiarse. O Couto Misto tiña unha particularidade, que tiña unha vereda privilexiada, un camiño privilexiado, que era unha especie de vía que o comunicaba coa aldea veciña de Tourén. A aldea de Tourén, que tamén é pouco coñecida,
e que eu invito a visitar, é unha aldea portuguesa que está no Val do Salas galego, polo tanto está do lado galego xeográficamente falando, na que se fala un portugués fermosísimo, especialmente a xente maior, un portugués moi arcaizante, moi similar a ese galego que se debeu de falar na Idade Media en Galicia, e que pertenceu á Mitra ourensá, é dicir, estaba baixo o poder do rei portugués, mais estaba baixo a soberanía espiritual do bispo de Ourense, é dicir, estaba baixo a Mitra ourensá. Os curas de Tourén viñan do seminario de Ourense, eran curas galegos. Hasta tal punto é unha aldea interesante que na aldea de Tourén, Turei, pronunciado a galega, estivo refuxiado o bispo de Ourense, o cardenal Quevedo, non o bispo reaccionario de Ourense que interviu nas Cortes de Cádiz en contra da Constitución Liberal de 1812. Por lo tanto, este señor tamén empatiza moi ben dentro deste ordo tradicional que representa o Couto Misto, non? Por aquelas terras andivo, pasou polo Couto Misto, refuxiouse na aldea de Tourén, no Beco do Cardeal, que é un pazo de barroco que se pode visitar, e que os veciños da aldea, porque tampouco, a igual que a nós, non gozan dun museo aberto funcional, pois que estarán encantados de ensinarlle aos visitantes. Pero, bueno, esa vereda é outra das grandes peculiaridades que tivo o Couto Misto, non? Que podían comerciar por ela, non podían ser detidos, cando circulaban por ela, os homes do Couto Misto, dado que non existía un corpo policial, podían portar armas para autodefensa, etcétera, etcétera. E outro dos privilexios curiosos do Couto Misto é o de o que a xente di habitualmente, voume referir así, na que sexa incorrecto, a elección da nacionalidade. O que facían os mistos era elixir de que rei querían ser súbditos, porque o Couto era misto de ambas as dúas coroas. E facíano cunha ceremonia que documenta o cura ilustrado da Limia, Pedro González de Ulloa, que consistía en que escollían a nacionalidade tanto no momento do casamento como no momento de construir unha vivenda. É dicir, por unha banda, escollían a nacionalidade na hora do casamento, brindando con viño tinto a saúde do rei de Portugal ou con viño branco a saúde do rei de Castela. Isto é algo que na memoria oral sigue vixente. O matrimonio que quería ser portugués e que seus fillos hasta a hora do casamento iban a ser portugueses, brindaban con viño tinto a saúde do rei de Portugal, e os que querían ser galegos brindaban con viño branco a saúde do rei de Castela e de León e de Galicia, evidentemente. A maiores, cando se construía unha vivenda, os mistos tiñan a tradición de inscribir na lumieira da porta un P no caso de seren portugueses e un G no caso de ser galegos. E isto facíase cunha cerimonia que documenta tamén Pedro González de Ulloa. Decían, literalmente, vou a ler: vivan los dos reyes moitos anos, de aquí para allí, por el rei de Castela, avanzando e camiñando en dirección norte, e desta parte a estoutra por el rei de Portugal. Este era o que recitaba o xuiz civil e gobernativo, situándose no centro do terreo onde se construía unha vivenda e avanzando cara ao norte a saúde do rei de Castela e avanzando cara ao sur en referencia ao rei portugués. Unha vez que se remataba, habitualmente facíase unha festa, non? E quedaba inaugurada a construción dunha nova vivenda no Couto Misto. E isto escribíase nun censo. É moi curioso que a historia deste censo seguiu viva na memoria oral. Os veciños chamanlle o libro de ouro, ou o libro de letras de ouro. Dependendo do veciño co que falemos, vai chamar dunha forma ou vai chamar doutra. É un territorio bastante de lendas, non? E eles o que dicían era un libro de inmenso valor no que estaban inscritos todos os privilexios e todas as familias que tiñan dereito a gozar desos privilexios. Este libro, ao parecer unha vez extinto o Couto Misto, quedou en mans dun boticario da aldea de Santiago, que ao parecer fixo que desaparecera. Foi legando os seus descendentes hasta que o libro desapareceu. Sobre a inexistencia de fontes directas para o estudo do Couto Misto, temos outra referencia na obra de Delfín Modesto Brandón, e que no ano 1908 as tropas francesas do Mariscal Soult queiman a capela vella da catedral, da igrexa primada do Couto Misto, a igrexa de Santiago de Rubiás, e con ela o arquivo do Couto Misto. Por tanto, se hoxe tuveramos eses documentos, quizáis a historia que estaríamos contando do Couto Misto sería moito máis exacta e moito máis precisa, pero esa destrucción que moitas veces tamén se lle botaba a culpa aos franceses, cando eran os propios veciños os que querían extinguir algún tipo de dereito ou de dereito de pago, etcétera, etcétera, eran os que lle plantaron lume a moitos deses arquivos por Galicia adiante. Pero iso é o que nos dice Delfín Modesto Brandón, que no 1809 os franceses entran na aldea de Santiago, os veciños respóndenlle cunha violencia tremenda aos franceses porque
entendían que podían ser unha ameaza para eles e as súas familias, fica destruído ese arquivo histórico de grande valor. Ou seja, que isto tanto pode ser certo como pode ser o que ti comentabas antes, claro, pero o que chegou en todo caso foi iso. Sí, sí, totalmente. Sabemos que os franceses levaron a culpa de destruir, nalgúns casos destruíron moito patrimonio histórico, pero noutros casos eran os propios veciños os que acudían aos mosteiros ou ás casas do Claro, cura e o que facían era destruir eses dereitos de cobro que a Iglesia, os señores tiñan sobre o campesiñado. Era unha maneira de redimir os foros antes de tempo na historia. O non existir unha constatación física do dereito de pago, pois a xente do lugar eximíase dese dereito e liberaba a terra, non? No caso do Couto Visto non sabemos que sería. claro, Hai fontes contradictorias. Eu teño consultado fontes nas que dicen que os franceses foron recibidos que se quedaron ali encantados, porque é curioso que as tropas británicas e as tropas portuguesas perseguían os franceses por Chaves e os franceses escaparon por Montalegre. Entonces, ao seu paso cara ao norte, pasaron por Valdosalas e polo Couto Visto. Hai crónicas dos propios soldados franceses que dicen que se encontraron unha terra tranquila, que lles ofreceron fabas e todo tipo de alimentación, pan centeo, que estuveron ben, vamos, que lle deron a cubillo. E, sin embargo, na memoria oral previva outra idea de que lle deron estopa aos franceses, falando claro. É dicir, de feito, claro, chega a comentar incluso Luis Manuel García Mañá que non lle deron nin cristiana sepultura aos, cadáveres dos franceses. Pero, bueno, no Ribeiro existe a lenda de que se lle botaban os franceses ao viño. Mentres o viño fermentaba, e chamaban o viño francés, non? Porque levaba claro. cadáveres de franceses que ao ferver o viño diluías. O noso pobo, para construir lendas e para crear mitos como poucos no ámbito europeo. No Pois Couto sí, Visto lendas hai a eito, non? sí, Presérvanse sí. e consérvase memoria de moitas lendas, dende San Rosendo até a batalla de Ourique e Afonso Enríquez, ata o apóstolo Santiago, etcétera, etcétera. Está todo mesturado e na memoria oral perviven todas as lendas. Xusto curiosamente na conversa da semana pasada sobre Suez falaban tamén que na zona de Maus e Salas dicían que ali que os franceses liquidaron a toda a xente das aldeas, que non quedou ninguén vivo, non? Sen embargo, vemos a distancia que hai dun sitio a outro, Aquí a historia ao revés, aquí o que conta a claro, memoria oral, o que contaban os vellos é que lle deron unha panadera aos franceses tremenda. É dicir, a ver, eso tamén axudou a alimentar a imaxe de que os mixtos son xente brava, non? Xente claro, dada a defenderse, se o ten que facer, non? Esa idea de, digamos, de ser xentes ariscas, xentes bravas, pois ven alimentada tamén pola propia historia e a imaginación histórica. A historia moitas veces non é o que sabemos, sino o que vamos imaginando a partir do que nos contan, non? E a identidade e os historiadores dos nacionalismos vemos eso con máis claridade todavía, de que a historia nacional ten moito máis de imaginación colectiva que de realidade, pero cando todos pensamos o mesmo acabase por convertir nunha realidade, que diría Vicente Risco, por outra banda. Non, pero sí que o nacionalismo ten moito de mito, e o mito da belicosidade destas xentes está na memoria oral, está na documentación, mesmo apelan a ela os xeógrafos e os enciclopedistas, etcétera, etcétera. Sí, sí que a xente de fronteira, como xente rexa e xente brava, de bravo. difícil goberno. Sí, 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 sí. Algo que te quería preguntar tamén é se o culto mixto tiña simboloxía propia. Non, o culto mixto non tiña simboloxía propia. Hai unha serie de elementos que se identifican co culto mixto, pero que son de creación contemporánea. Aquí hai que ser riguroso. Non existían escudos de armas, existían, evidentemente, o couto mixto, no couto mixto non vivían aristócratas. O maior aristócrata que vivía no couto mixto, o ápice, o elemento máis destacado, se o queremos ver así, era o cura. E o cura non era mixto, o cura era ourensán. Viña de algunha aldea, por exemplo, Pedro González de Ulloa, era de Xocín, do Concello de Porqueira. Esa é Claro, unha das posibles bandeiras que andan circulando polas redes, non? O certo é que xa contemporaneamente a Asociación de Amigos do Couto Mixto recuperou o escudo das tres chaves
como un símbolo, porque evidentemente está vinculado á Arca das Tres Chaves, e nunha interpretación vexiolóxica un tanto, digamos, creativa, e está moi ben, e eu son un defensor de que os símbolos axudan a crear comunidade, se son usados a ese servizo, non? A aplicación das cores da Casa de Braganza invertidas, pois sería unha referencia a un posible pendón ou bandeira identificativa do conto visto. Se nos fixamos e tecleamos en Google bandeira monárquica portuguesa ou bandeira do Reino de Portugal, teríamos Sí, as mesmas cores invertidas. Por que se optaron por esas cores? Bueno, porque os señores do Couto Misto durante moitos anos e que nos confirmaban os xuíces civiles e gubernativos do Couto Misto o xeito que o fai o presidente da República Francesa e o bispo da Seu d'Urgell en Andorra, pois foron os duques de Braganza. E claro, isto non é cousa menor, porque os duques de Braganza, na altura da Guerra da Independencia Portuguesa, co duque Don Xoán, convírtense en reis de Portugal. Entón, o Couto Misto pasa tamén a estar protegido baixo a exida da coroa portuguesa. Por tanto, somos un territorio que históricamente tuvo sorte histórica e a xente do lugar supo xogar o xogo dos equilibrios diplomáticos e ser unha sorte de estado colchón ou de estado equilibrio entre dous reinos. claro. Esas cores, pois, serían bonitos recuperalas como un símbolo posible do que foi o Couto Misto. Igual que non tiña himno, eso é algo moi do século XIX, dos nacionalismos contemporáneos, e aquí non, o Couto Misto pode ser un principado, pero non foi unha nación, bueno, Delfín Modesto Brandón tiña a vocación de que se convertira nunha nación, pero non chegou a ter suceso, non? Esa vía. Quería preguntarche tamén como foi, moi resumidamente, porque entendo que, claro, é unha cuestión que non se resume só nunha pregunta, non? Pero como foi ao final do Couto Misto? O final do Couto Misto foi de total ignorancia cara á xente do lugar. É dicir, ignorouse a vontade da xente do lugar, dende Lisboa e Madrid tuveron un debate a dous, creouse unha comisión mixta de fronteiras que empezou a debater esta cuestión da fronteira nos anos 40 do século XIX que non resolveu até finais dos 60, no ano 68. O que tiñan claro Lisboa e Madrid é que o Cotovisto tiña de ser extinto e incorporado a un dos dous países ou a ambos, vale? Nun momento inicial os portugueses fan valer os seus dereitos, que os tiñan, e ademais maiores que os españois, ao ser a autoridade que confirmaron os xuíces civiles e gubernativos o Duque de Braganza até o ano 1817, os portugueses afirmaban que estábamos ante un territorio que fora portugués e, polo tanto, que tiña de ser incorporado ao Reino de Portugal. Os españois, pola contra, opúñanse, sin tampouco, dicindo que, bueno, o bispo de Ourense, os vínculos con Galicia, que xeográficamente, e é certo, e culturalmente o Couto Misto era galego, etcétera, etcétera. É dicir, cada un apelou os seus argumentos e as súas razóns e ao final non se chegaron a poñer de acordo. Os portugueses foron unha solución de entendemento que era utilizar o río Salas, que o vemos aí no mapa, como fronteira, deixando a Santiago e a Rubiás do lado portugués e a Meaus do lado español, que ao parecer era a solución da que os veciños gostarían no caso de poñerlle fin ao Couto Misto, pero os españoles tampouco aceptaron esta solución, bloqueouse a negociación e os portugueses fixeron unha terceira proposta, que era que Rubiás, Santa María de Rubiás pasara a ser portuguesa e Santiago e Meaus ficaran do lado español. Tampouco os españoles aceptaron e responderon con unha contraoferta que foi recoñecer a soberanía portuguesa sobre as aldeas promiscuas, que son rayanas co Concello Galego de Oimbra, para que a xente a sitúe, Soteliño da Raya, Lamadarcos e Cambedo, que son tres aldeas que literalmente as xentes daquelas terras construíran riba da fronteira, entón había casas do lado portugués e casas do lado español, casas coa cociña galega os baños non, perdón, as alcobas ou as habitacións do lado portugués, e isto era un problema, era un reto, porque non existir un autogoberno ou unhas institucións ou unhas autoridades, como no caso visto, cando había algún problema e as autoridades portuguesas ou españolas chegaban a casa e dicían en esta casa vostedes que son, españois ou portugueses? E eles respondían moi galegamente que depende. Cando estaban na cociña eran galegos e cando estaban na habitación portugueses, por lo tanto era unha maneira de escapar tamén a autoridade de ambos estados. Eu sempre marco a diferencia. As mal coñecidas como aldeas promiscuas, é un nome pouco afortunado, evidentemente, estas aldeas rayanas non tiñan un sistema político,
non tiñan unha tradición, e mesmo non aparecen referidas como un couto en documentación precedente. O couto mixto si tiña unha realidade constituinte previa á Constitución española ou portuguesa. Por lo tanto, no momento en que fan un intercambio de cromos, evidentemente Portugal sae perdendo por volumen territorial, ademais faise de maneira torticeira, porque nin se respetan os límites do couto mixto, a fronteira faise pasar polo medio dos pastos mixtos, que é unha franxa de terreo que poden ver aí no mapa, que quedou baixo soberanía portuguesa, é dicir, un trozo do couto mixto en portugués, unha zona de alta montaña, de pastos, e outra parte que teño escrito un artigo a respecto do asunto, a soberanía nos pastos mixtos, e o resto do territorio quedou baixo soberanía galega, xerando logo unha serie de conflitos sobre esa franxa de terreo que se utilizaba para pasto vacuno, pasto caprino e ovino. Ao final resolveuse declarando esa franxa de terreo que os ouvintes poden ver aí debuxada no mapa, debaixo de onde pon couto mixto, declarando territorio de soberanía portuguesa, pero de mutuo aproveitamento entre Galicia e Portugal. Por lo tanto, hoxe é unha franxa de monte, de alta montaña, aproveitada por as aldeas de Santiago de Rubiás do lado galego e por as aldeas de Donoso, Padroes e Secelle do lado portugués. Por lo tanto, sigue existindo esa pequena franxa que nos lembra o que foi o punto visto, non? Quen lle interesa o Eh, tema, teño escrito un artigo sobre os pastos mixtos, o derradeiro vestixio do couto mixto na revista Mazarelos, para quen queira afondar mm, máis nesa particularidade que son hoxe en día os pastos mixtos. e se non me equivoco tamén no Ferrado tes escrito aí algún artigo, non? E creo que unha entrevista bastante máis longa. De 3 horas aproximadamente, si, unha entrevista moi longa na que se fala de mitos, de lendas, de música, de historia, así, para quen lle interese. Quería preguntarche tamén, xa entrando nas preguntas finais, que é o camiño privilexiado, non? O camiño privilexiado, falamos antes del, era esa vereda por a que podían circular con todo tipo de mercadorías. No couto mixto, a actividade económica máis importante era a agricultura, como no resto do país, pero tamén tiña unha importancia moi puxante o comercio. Con que se comerciaba? Fundamentalmente cun produto fundamental para a economía portuguesa da época, que era o sal, non? Portugal é o coñecido popularmente como o país do sal. Os seus esteiros, as súas condicións climáticas e xeomorfolóxicas facilitaban a fabricación de sal, non? E a monarquía portuguesa comerciaba con ese sal co reinos de Castela, co reino de británico, co reinos de Inglaterra, Francia, co norte de Europa. O punto visto era unha das portas de entrada do sal portugués, provinte de Aveiro, provinte do esteiro do Miño, provinte do esteiro do Lima, etcétera, etcétera, cara a Galiza e cara ao norte, cara o Reino Unido. Outro dos produtos que o que se comerciaba eran as teas, non? As teas provintes do Porto entraban na Coroa de Castela por o couto visto e as teas provintes de Cataluña tamén entraban a Portugal sin pagar ningún tipo de alfándega nin imposto a través do couto visto, porque o comercio no couto visto era libre. Outro dos produtos cos que se comerciaba era o tabaco. Tabaco non só producido ali, sino producido noutros lugares que se comerciaba. No couto visto plantábase tabaco, non era un produto estanco. E isto foi a razón a que apelou a monarquía española e portuguesa para extinguilo, dicindo que a xente dali se enriquecía co tabaco, cando non era tal. Porque, Mm. bueno, o clima tampouco é que sexa moi favorable á produción de tabaco, pero o tabaco ali plantouse ata o século XX para consumo familiar, non? Conta de Eufimo de Estevandón que era un tabaco malísimo, tabaco de sabor forte, amargo, verde, non? Polo tanto que tiña pouca potencialidade comercial, pero que se cultivaba. Outro dos produtos, sobre todo na etapa final do couto visto, co que se comerciaba, era coa penicilina, que tiña unha gran importancia, non? A penicilina, os produtos farmacéuticos no couto visto, existiron farmacias nas 3 aldeas, sobre todo na aldea de Meaus. A aldea de Meaus é a aldea comercial por excelencia, a capital económica do couto visto. Chegou a ter unha casa da moeda que acuñaba moedas propias do couto visto, é dicir, selos e pesos de ouro e de plata e de bronce que saían do couto visto, non? Ao mesmo tempo, a aldea de Rubiás era máis grande das 3, a que máis habitantes tuvo, e Pascual Madoz sitúa, claro, é un dato, digamos,
de parte, non? Pero dice que existiron máis de 200 casas habitadas na altura do século XVIII no Couto Visto. Por lo tanto, si facemos as contas, tendo en conta a natalidade da época, estamos nun lugar no que non se vivía con grande riqueza, pero no que vivía moita xente. E tiña un sistema económico que funcionaba e era capaz de autogobernarse sin grandes prexuizos, non? De feito, desde o Sí, momento en que lle outorgan o autogoberno, remata a conflictividade. Unha das historias máis interesantes vinculada ao Couto Visto é a destrucción da aldea de Pena. A aldea de Pena tamén foi escavada recentemente, foi unha aldea, créese, que a cuarta aldea do Couto Visto, e que pereceu vítima deses confrontos fronteirizos entre españois e portugueses que teñen lugar no momento en que o alcalde de Montealegre se enfrenta ao Meiriño do Val dos Sabas. Lévase por diante esta aldea plantándolle lume, as mulleres ao parecer vanse da aldea, vanse vivir a Cerdedo no concello de Muíños e ali siguen ca súa vida. Pero o que sabemos é que era unha zona conflictiva até que se lle deu autogoberno para rexir os seus destinos. En ese momento, no momento en que existiu unha autoridade clara e un autogoberno, a situación pois mudou, fíxose diferente. Non? E iso pois é algo a ter en conta tamén, que ao mellor cando se aposta pola autonomía as cousas funcionan, non? E por darlle, por acreditar nos espazos pequenos, pois non, para que algo funcione non ten por que ser grande, que isto é outra das grandes crenzas dos nosos tempos. Canto máis grande sexa un país, máis rico. Pois non, os países máis ricos de claro. Europa son os máis pequenos. Unha cousa moi curiosa, e máis desenvoltos e con máis benestar. No caso do Couto Visto, o benestar era pouco, vivíase en casas, como diría Pedro González de Ulloa na súa propia biografía, afumadas, pero vivíase. É dicir, en aquela época Galicia tampouco era unha, digamos, un paraíso económico, pero a xente, máis ou menos no Couto Misto, pois alén de mal vivir da agricultura, pois tiña outras ferramentas e outros ámbitos aos que dedicarse nos que facer a súa vida económica. Tiña aquí anotada unha pregunta que é xusto que deixaban no Instagram tamén, e que se chegou a facer, que é se o couto mixto, no caso de existir, de seguir a existir, de non desaparecer, non se podería ser na actualidade, pois, a Andorra, digamos, entre Galiza e Portugal. É complexo que existira o punto visto na actualidade. A ver, aquí entra a miña opinión como observador da realidade, non como historiador, non? Porque non se pode facer historia do futuro, pero no caso de existir, eu penso que o Couto Misto se había parecer máis ao Valle de Arán que a Andorra. Por qué? Porque os vínculos con ambas as dúas coroas eran cos dous países eran moi fortes, pero a destrucción do Couto Visto dáse porque os países que o rodean son países pobres. Andorra, nun determinado momento, sae adiante ou logra, digamos, repoñer a súa soberanía, a súa independencia, que é unha palabra que me gusta máis que soberanía. Soberanía, efectivamente, o Couto Visto non era independente, era interdependente, pero nesa interdependencia exercía o seu autogoberno, non? Pois Andorra logra manterse autónoma grazas a que as elites catalanas e francesas que tiñan competencias na zona defenden esa soberanía. Delfín Modesto Brandón, no momento en que o Couto Visto entra en crise, entra en serio risco de desaparecer até que desaparece, políticamente combina as autoridades, os presidentes da Diputación de Ourense, o Obispo, etc., combina as autoridades a defender o Couto Visto. As autoridades non responden, pero non teñen ningún incentivo económico para facelo. Si o Couto Visto estuvera entre Suiza e Alemanha, posiblemente o Couto Visto seguirá existindo. Como lle Sí, tocou, desgrazadamente, estar entre dous países pobres, pois a xente caeu nese risco de pensar, bueno, cos grandes vai nos ir mellor que cos pequenos. E a pesar de que a xente pois era rebelde, bueno, tiña as súas conviccións, pois ao final o poder do Estado nun país descapitalizado e sin élites, pois acabou por exercer o seu peso esmagante e esmagou o Couto Visto. Pero aquí estamos hoxe, non? Coas ferramentas que nos dá a cultura e a divulgación reivindicando, non só culturalmente, que eso é relativamente sinxelo, sino políticamente, o que é o Couto Visto. É dicir, a min pareceme algo inxusto que un tratado internacional lle suspenda a uns cidadáns o dereito a transmitir a nacionalidade aos seus fillos. No momento en que se firma o Tratado de Lisboa,
o que pon fronteira entre Galicia e Portugal e entre España e Portugal, respétase que aqueles veciños do Couto Mixto que quixeran seguir sendo portugueses puideran inscribirse como tal no Partido Xudicial de Montalegre. E así o fixeron, según relata encima deste Brandón, todos os veciños de Santiago de Rubiás. Pero establecíase unha cláusula que era que non lle poderían transmitir esa nacionalidade aos seus descendentes. Isto, evidentemente, é algo inaceptable desde unha perspectiva xurídica, que un nacional non lle poda transmitir a súa nacionalidade aos seus fillos. Por lo tanto, hoxe, a reivindicación que seguimos facendo dende a iniciativa polo Couto Mixto, a reivindicación que xa fixo no seu momento García Mañá no Senado, e que eu quero hoxe aproveitar e animar a todo o mundo que nos está escoitando a que se faga eco, porque é unha injustiza histórica que se nos furtara o dereito a ser cidadáns portugueses. A día de hoxe o Couto Mixto sigue tendo o seu futuro tanto no norte como no sur, e con el toda Galicia. Por lo tanto, podría ser un exemplo de concordia e de futuro para unha raia que necesita un impulso. Non podemos só, tamén neste sentido, apostar de maneira hemipléxica, como digo sempre, por vertebrar a raia atlántica e por facer ouvidos xordos e facer como se non existira a raia seca. Ourense tras os montes tamén ten dereito a desenvolverse. A cidade de Ourense, a vila de Celanova, a vila de Xinzo, os concellos pequenos, as cidades de Vilarreal, as vilas de Montalegre, de Cabezas de Basto, de Braganza, e de todas as aldeas e vilas dun lugar e do outro, temos dereito a ter un futuro. E para iso precisamos un compromiso de recoñecemento, de fomento, de diñeiro. Sin diñeiro non hai infraestructuras e non hai servizos. Compren infraestructuras, compre vertebrar Galicia e Portugal, porque é que non nos queda outro futuro. Ou nos xuntamos ou nos convertimos en periferia. E o que algúns queremos facer é convertir este espacio galego-portugués ou galaico nun centro. É dicir, queremos facer un territorio vertebrado, conectado, que aposte por as súas potencialidades económicas e culturais, e o Couto Mixto pode ser algo, é certo que representativo, pero cunha forza, os símbolos son importantes, as emocións son importantes, e non se pode facer o futuro sin contar ca historia. E por iso eu sempre fago esta apelación a que as autoridades e os políticos de todos os partidos miren fite cara á raya galego-portuguesa, vexan as potencialidades que temos e se nos recoñeza un dereito histórico que é moito máis vello que o propio Estado español, que é o dereito a ser nós súditos do que no seu día foi o Reino de Portugal e hoxe cidadáns da República Portuguesa. É algo bastante racional, non estamos pedindo algo imposible e algo que eu creo que con moi pouquiña vontade política pode ser recoñecido, porque foi posible no caso de Extremadura, desa cidade que é Olivenza, que foi portuguesa no pasado, pasou a soberanía española e o Estado español recoñeceulle a todos os oliventinos o dereito a seren portugueses porque xenuinamente e culturalmente sentíanse así e aqueles que así o sentían tiñan dereito a selo e nós sentímonos cultural, política e económicamente tamén, ademais de galegos e moi galegos, tamén portugueses. Por tanto, ese dereito a ser cidadáns portugueses eu creo que é a gran reivindicación que ten que facer a iniciativa polo Couto Mixto e que eu, de maneira representativa da vontade dos meus veciños e veciñas, pois quero trasladar hoxe a todos os que nos están oindo. E sobre isto tamén quero ligar xa no final un pouco, pois, é certo que esta zona a día de hoxe non é allea, non, a esa sangría demográfica que hai en boa parte do territorio galego, pero tamén na provincia de Ourense, non? Entón, un pouco, se ti pensas que hai xeitos poder revertir iso, saberás ti mellor que a mí aproximadamente canta poboación hai a día de hoxe, pero se é posible revertilo e se precisamente estas potencialidades culturais, históricas, naturais e patrimonio, etcétera, poden servir tamén como un revulsivo para revitalizar a zona, non? Eu teño clarísimo e tiraría pedras sobre o meu tellado sobre as miñas conviccións se digo que a cultura é o motor da economía. Pero que a cultura non só é o motor da economía, a cultura é o motor da política, é o motor da dinámica social, é dicir, do avance social, dos grandes cambios, das mudanzas, sin cultura en sentido moi extenso. Non só me estou limitando á cultura elevada ou á cultura académica. A cultura social e histórica é a que move os povos, a que crea ideas compartidas, a que crea proxectos en común. Por lo tanto, a reivindicación da cultura
É unha obrigación, é un goberno ou un político que non aposta pola cultura, como temos claros exemplos na nosa provincia, co ínclito señor alcalde de Ourense, pois é un goberno que desgoberna e destroe, non? E destroe, destroza e non axuda a consolidar o futuro dun territorio. Por lo tanto, o primeiro paso é facer unha aposta decidida pola recuperación da nosa memoria histórica, da nosa cultura, do noso patrimonio e a súa dinamización. O segundo, é revertible se hai vontade política. Non é revertible a crise demográfica no Couto Mixto, que é máis grave que no contorno, hai que dicilo, se non temos infraestructuras. Non podemos vivir a un lugar no que tardamos en chegar unha eternidade. Non pode ser que dende Ourense cidade se tarde 1 hora e media en chegar ao Couto Mixto. Evidentemente, porque iso non facilita, decir, a non conexión cos vilas, aldeas e cidades veciñas e con Portugal, con Montalegre, non facilita a conexión. Non pode ser que para ir do Couto Mixto a Montalegre haxa que ir antes a Baltar e facer todo tipo de carambolas porque as infraestructuras non teñen calidade. Polo tanto, as infraestructuras e o transporte público son fundamentais. En terceiro lugar, a cooperación transfronteiriza. Exemplos como os da Eurocidade, que aínda non deron todo de sí, pero van camiño de aproximarse a eso. Galiza ten que aplicar eso a nivel macro. Toda a fronteira ten que funcionar como unha gran eurorrexión, unha eurocomarca fronteiriza na que non exista a fronteira. Inda que hoxe os nosos políticos se esforzan en dicir que Portugal e a Galiza xa non teñen unha fronteira, non é certo. Compre tumbar a fronteira máis forte que existe, que é a psicolóxica. É dicir, mentre non tomemos a fronteira é prioritario tumbar a fronteira psicolóxica. É moito máis importante eso que a fronteira económica, que a das infraestructuras e a lingüística. E para iso compre sentirnos irmãos de certo, é dicir, pertencentes a unha mesma comunidade. É dicir, o que aconteceu no Couto Mixto hai que extrapolalo a Galicia e ao norte de Portugal. E os nosos políticos teñen que deixar de ir a Portugal, os galegos, estou dicindo como se foran ao estranxeiro, a Porto, falando en castellano. É algo surrealista. Dentro da, cando vexo o presidente da Xunta ou algún conselleiro ir de visita ou un empresario ao Porto falando en castellano é algo surrealista, porque é un exercicio de supremacismo, non? Eu pertenzo a un gran imperio histórico que foi o Imperio Español e tú eres un pobre portugués. Ese é o que transmite na mente, e así, sin confianza, é imposible xerar dinámicas de colaboración. En segundo lugar, é necesario que nos convenzamos nos mesmos de que o mesmo ir a Coruña dende Ourense que ir ao Porto. É dicir, estamos no mismo espazo. E logo outro, algo moito máis importante. Inda que non queiramos, a única salvación económica, política e sociolóxica a nivel sociodemográfico que temos é facer desta eurorrexión, que constitúe unha sorte de Bélxica do sur de Europa, e a nivel xeográfico, unha realidade integrada. Se non estamos nos condenando, incluído o resto de Portugal, a ser unha periferia de Madrid. Unha grande urbe que o devora todo, que atrae todas as forzas económicas, humanas e todos os recursos. Entonces, ou nos condenamos a emigrar ao estranxeiro ou a emigrar a Madrid. Por lo tanto, necesitamos construir un novo concepto, que eu lle chamo o concepto Galicia, norte de Portugal, cidade única. Compre conectar a través de infraestructuras e aí o tren ten un papel clave fundamental, conectar o norte de Portugal coa Galiza. E non só conectar Vigo co Porto. Estou dicindo tamén conectar Lugo con Ourense, conectar Ourense con Vilarreal e con Chaves, conectar Braga con Ourense, conectar Braga con Porto, Porto e crear un gran diamante galego, creo que lle chamaron así en Nós Televisión, é dicir, unha rede de comunicacións que cree un espacio de prosperidade neste espazo. Logo ha de vir todo, ha de vir a confluencia lingüística, que é evidente, ha de vir a confluencia económica, e seremos relevantes, e teremos peso en Europa. E máis, desafiaremos os propios corsés que nos impón o Estado. Os Estados, non o Estado. Que, por certo, é unha institución na que eu particularmente non creo. Os Estados, é dicir, creo que están superados totalmente. Creo que temos que ir a novas comunidades políticas e temos que ser ambiciosos. E máis, Galiza, Norte de Portugal, temos capacidade para ser un lugar no que se viva ben, no que haxa benestar, no que haxa dinamismo económico empresarial, etc. etc. Solo nos queda utilizar a cultura para convencer a xente de que se foi posible no pasado a pequeniña escala, moito máis será hoxe que temos autogoberno e que Galicia ten que darse conta de que ten autogoberno e o norte de Portugal, creo que moitos xa se están dando conta, como alcalde do Porto, están a caer na conta de que é necesario crear unha eurorrexión, pero non nos papéis, sino
na economía e no día a día. E o Couto Mixto eu creo que é o camiño certo. Constame que o Concelleiro de Cultura de Xinzo de Limia e a alcaldesa de Montalegre xe encetaron conversas para falar dunha eurocidade do Couto Mixto, Montalegre e Xinzo, que tamén inclúa aos concellos de Calvos e Baltar. Paréceme unha gran noticia. Si son os nosos políticos dende a autonomía municipal, que é un gran valor polo que hai que apostar, se os concellos non teñen diñeiro, non poden facer política, non poden mellorar a vida da xente. Por tanto, a autonomía municipal é outra das grandes, sempre se fala e todos os políticos se lles enche a boca falando de crise demográfica, da Galicia baleirada, de la España non sei que. Si non hai concellos ben financiados, os concellos non poden facer política para a xente. E eu que son veciño dun concello de 678 veciños, sei perfectamente que non se lle poden dar servizos aos veciños se os concellos non teñen un financiamento digno e xusto, pero non para facer política do piche, para facer política sanitaria, para facer política cultural, para facer política de dinamización demográfica, facer unha política industrial que sexa compatible co medio e coas formas de vida do lugar e non unha política industrial depredadora dos recursos e das formas de vida do territorio. Por tanto, a autonomía municipal é clave. Quen mellor coñece a realidade da súa aldea, da súa parroquia, do seu concello, que os veciños daquel lugar. E os veciños actualmente eu vexo non é algo propio da Raia, é algo propio de todo o país. Hai un gran desencanto ca política en xeral, pero sobre todo ca política municipal. A xente moitas veces vota por votar, ou incluso vota ocurrencias, como no caso de Ourense, non solucións estrambóticas. Vamos meter a pasta dos veciños e das veciñas en facer escaleiras mecánicas e ascensores, por poñer un exemplo, non? Se os veciños ven que hai outra forma de facer política, de manterlles un centro médico aberto, de manterlles un médico que os atenda, unha enfermeira, un enfermeiro que os atenda, de manter servizos a domicilio, axuda no fogar, e ven que se mellora a calidade, que ven xente nova a vivir as aldeas, que hai oportunidades laborais, que se mellora a calidade de vida da xente, a xente creerá na política. Non lle podemos pedir á sociedade galega que acredite nunha idea de cambio sostida no nada ou no vacío. O cambio político en Galicia creo, humildemente, que chegará dende o pequeno cara ao maior, e dende a política local e dende a autonomía municipal e dende modelos de concello que funcionan, e hainos no país. A mí ocurreseme algún próximo, por exemplo, Berea, é un modelo de concello pequeno, rural, agrario, que recupera a poboación, que medra. Pero bueno, tamén podíamos poñer outro exemplo de concello rural que funciona, de outro cor político, a Veiga, do Partido Popular, Berea do Bloque Nacionalista Galego. Son concellos que apostan pola autonomía municipal, que apostan polo emprego e polos servizos, e que son creativos, que fan política, que emprenden. Outro exemplo de concello punteiro nas relacións fronteirizas é Tomiño, Tomiño Vilanova de Cerveira. Ese modelo de cooperación que hai na raia húmida, na raia atlántica, hai que traelo cara a raia seca. Non podemos asumir o marco mental de que, como xa estamos nunha crise demográfica, non temos arranxo ou non temos solución, e, polo tanto, hai que deixar que a cousa... Eu, polo menos, rebélome contra esa idea, e por eso estamos hoxe aquí falando destas cousas. Moi interesante todo o que comentas, e xa para rematar, sí que te quería preguntar, pois eso, imagínate, unha persoa que nos está a escoitar, que nunca estivo no Couto Mixto, que quere ir a visitar esa zona, pois que lle recomendarías ti que pode visitar ali por primeira vez? Pois dado que o centro de interpretación non está sempre aberto, inda que se fala con algúns veciños pódense poñer en contacto con alguén que teña a chave, pódeselle abrir, incluso a igrexa, ou incluso se me falan as miñas redes, en algún momento, según a disponibilidade, porque, bueno, tamén teño a miña vida e o meu traballo, non? E non sempre estou ali, pero pódese arranxar a forma de que a xente poida visitar aquel lugar e aquel territorio. Eu, por suposto, primeiro que recomendo disfrutar da paisaxe, porque estamos a 900 metros de altura media, estamos na montaña, na fronteira, en un val de montaña de augas limpas e claras e montes moi altos de máis de 1000 metros. Por tanto, a paisaxe xa, só por ver esas paisaxes que ti coñeces, como nos visitaches, paga a pena chegarse ao Couto Mixto. A maiores, o Couto Mixto é un territorio que transmite historia paseando as súas rúas, as súas aldeas, visitando os seus templos románicos. Eu o que lle recomendaría é que visitaran, por suposto, a capital do Couto Mixto, a aldea de Santiago de Rubiás, visitaran o adro da igrexa, onde ainda está a bancada onde se reunían os homes de acordo,
no centro verá a estatua de Delfín Modesto Brandón, o penúltimo xuíz do Coutomisto, e contemplará un magnífico templo que foi construído entre os séculos XII e XVII, dedicado ao apóstolo Santiago, vinculado moito coa lenda da batalla do Ourique, que os veciños do lugar sitúan no Val dos Salas, na Telleira, unha zona cuxas areas arxilosas avermelladas pois lembran ao sangue mouro derramado nesa batalla entre o conde de Portugal e os musulmáns nesa batalla que lle deu orixe e que os ouvintes poden consultar, Batalla do Ourique. Os portugueses non a sitúan con claridade, hai historiadores portugueses que a sitúan no Alentexo, hai historiadores portugueses que a sitúan noutras rexións de Portugal. O certo é que os veciños do Coutomisto sitúan a batalla do Ourique no Coutomisto e dicen que o apóstolo Santiago, que é patrón da aldea de Santiago de Rubiás, que está no altar maior subido no seu cabalo branco, foi o que auxiliou o conde portugués e que logo dese auxilio divino de Deus foi o que lle deu dereito ao conde portugués a se autonomear rex, é dicir, prínceps, rei de Portugal. E aí nace a xustificación teolóxica e política do orixe do Reino de Portugal. Por lo tanto, esa igrexa eu creo que paga a pena si se pode entrar dentro e desfrutar dos magníficos retablos barrocos con influencia manuelina. Son uns retablos fermosos. É unha igrexa que está caendo a trozos porque ninguén lle preocupa restaurala. É dicir, ninguna autoridade, eu fago un chamamento de novo, estou moi reivindicativo, pero tesme que permitir, dado que nos escoita moita xente, que sexa reivindicativo. A igrexa de Santiago de Rubiás está en perigo. Eu pidolle a todo o mundo que nos está oindo que tamén reivindique comigo que non só estamos salvando un templo, sino que tamén estamos salvando patrimonio histórico, estamos salvando o único edificio de todo Coutomisto, bueno, xunto ás outras capelas, que era de todos os veciños, que o fixeron co pouquiño que iban aforrando, cos seus aforros, cos seus recursos. Por tanto, é un símbolo do esforzo dos nosos antepasados. E ademais é unha igrexa que alberga frescos do século XVI, frescos renacentistas, nos que aparecen representados os santos das aldeas veciñas. No corpo da igrexa os frescos tamén están debaixo das capas de cal. Ningún restaurador pode acceder a eles se non hai diñeiro para restaurar o templo e a igrexa. Por lo tanto, fai falta que eu constame que a diócese de Ourense ten a intención de axudar, pero a restauración dun templo desa proporción necesita do auxilio da Consellería de Cultura e da Xunta de Galicia e das autoridades europeas. Por lo tanto, eu volvo a dicir que estamos tirando séculos e séculos de historia ao lixo e que se están, mentres nalgún museo algún cadro está ali perfectamente preservado, este verdadeiro manifestación artística da cultura popular galega e portuguesa está a ser destruído pola humidade e polo paso do tempo. Por lo tanto, solidaridade tamén coa arte. Dice, cando visitemos un templo, sexamos conscientes de que estamos percorrendo, pisando unha obra artística. Por lo tanto, que require do noso compromiso e do noso activismo. Sin pasado non hai futuro. E isto é fundamental telo claro. Tamén visitar as rúas, os distintos barrios das aldeas, por exemplo, no caso da miña, Santiago, está composto de dous barrios principais, o Pereiro e Alén, e logo unha serie de barrios, visitar tamén as rutas de montaña, as chamadas rutas do contrabando, o camiño de Cancelos, o camiño de Montalegre, os camiños que pasan por a Serra de Pena, que pagan moitísimo a pena facer, sexa a cabalo, sexa a pé, sexa en bicicleta, e disfrutar da foresta e da paisaxe. Tamén, por suposto, visitar as aldeas de Rubiás, que ten unha serie de monumentos nos que se lle recoñece a tarefa aos nosos antepasados, os labregos, placas conmemorativas, prazas, etc. E visitar tamén a aldea de Meaus. O certo é que ningún dos visitantes vai atopar unha aldea fundamentalmente distinta ao resto de aldeas galegas, pero sí que se vai atopar con un anaquiño do noso pasado que compre saber poñer en valor. Existe un centro de interpretación dedicado ao Parque Natural da Baixa Limia en Serra do Xurés e, en particular, esta porta do parque, a que está en Santiago de Rubiás, adscrita ao Concello de Calvos de Randín, está dedicado ao Coutomisto. Por lo tanto, eu creo que paga tamén a pena visitar a que foi Casa Reitoral e que lle deu acubillo aos párrocos do Coutomisto, e logo, ao rematar esa visita ao Coutomisto, recomendolle a todos calzar as botas de trekking e facer a camiñata até Tourén, que son, creo que sobre uns 11 kilómetros, e paga moito a pena chegar á aldea de Tourén, visitala, ver como os portugueses sí que queren e coidan moito o noso patrimonio e lle dan, digo noso porque tamén o sentimos como noso,
e lle dan ese cariño e ese aprezo tan importante. Tamén é moi interesante visitar os muiños, os fornos de tellado lousado de pedra granítica. É moi interesante rematar a visita tamén, se somos amantes da boa cociña, a chegarnos a Montalegre e disfrutar dun bo bacallao á moda do norte, ou un bacallao a brás, en Montalegre visitar o castelo de Montalegre, que é unha construción fermosa da etapa medieval, e visitar o Centro de Interpretación do Barroso, que o padre Fontes fomentou, e no que se recolle todo o legado dos entroidos, das tradicións, da Noite das Bruxas. A Noite das Bruxas é unha festividade que celebran en Montalegre, que se celebraba tamén antigamente no Couto Sí. Misto, que se deixou de celebrar, e celebrábase cando o venres caía a día 13. Cando caía a día 13 a xente vestía roupas pois homólogas ás do Samaín ou ás do Halloween, non? De meigas, de trasnos, bueno, xolda a festa, comida, baile e chanza entre os veciños e todo tipo de festividades. Eu creo que paga moito a pena visitala para respetar moito o legado e o patrimonio histórico, non para facer as cousas que fan outros políticos como o famoso Halloween de Ourense, que é unha copia Sí. burlona da Noite das Meigas ou Noite das Bruxas de Montalegre. Tamén, quen teña tempo e ganas, pode chegarse á aldea de Pitois das Xunias, que paga Moi moito a pena. Unha recomendable. aldea de alta montaña, do lado portugués, e cunhas vistas magníficas da Serra do Xurés, dos cinco cabezos do Xurés, das lendas de Santa Eufemia, etcétera, etcétera. É dicir, quen queira visitar cousas, procurando nas redes vai atopar un montón de información e no caso de animarse a facelo vai a pasar unha xornada ou unhas xornadas en comuñón ca natureza e desfrutando deste patrimonio histórico e natural que temos os galegos e os portugueses. E ademais eu, cando estiven, fixen moito do que ti dicías, non? Lembro, eu non sei en que aldea foi, penso que da principal, que había nunha casa unha pedra que tiña unha simboloxía antiga, e agora non me sai o nome, igual. Estaba pensando agora, pero non me lembro, é unha casa Sí, na que... sí, hai unha das casas en Santiago de Rubiás, Sí, no coñecido como Camiño de Rubiás, Camiño do Cemiterio, que ten unha pedra gravada con unha inscripción que pon "Ai de Lagai, ai de Portugal", que significa "Hainos de Galicia e hainos de Portugal", en modo abreviado. Está escrito en caligrafía procesal, enténdese bastante mal, hai que botar en interpretación. Había discusión entre algúns paleógrafos que decían que podía ser unha lápida dunha tal Adela, outros sí, decían que puña "Ai de Lagal, punto, ai de Portugal", que o que quere decir que hai dun lado e máis hai doutro. Incluso algún historiador me dixo que podía ser unha indicación de que por ali pasara algún tipo de camiño relevante no pasado e que indicara pois a aldea, que naturaleza tiña, etcétera, etcétera. En todo caso, é moi difícil documentar unha pedra e situala na historia, pero a claro. pedra creo que paga a pena, porque tampouco hai moitos casos. Hai máis casas que teñen inscricións. En Meaus hai algunha botica que aínda conserva a letra gravada por dentro da pedra da porta, e hai unha serie de casas que teñen inscricións. Claro, que pasa? Que hai que ser veciño do lugar para saber onde están as inscricións. Pero sí, sí, hai moitas que se disimularon con números ou con decoracións, etcétera, etcétera. Pero Claro. esa, digamos, tradición de escribir o P e mailogué nas portas, pois permaneceu ao longo do tempo. E esa pedra é moi interesante. Está en Santiago de Rubiás, no camiño que vai cara ao cemiterio. Se lle pregunta a calquera veciño que ande por ali, indica o sin problema ningún. E xa, agora sí, para rematar, si que preguntarte, non sei se tes en mente en algún momento, pois, todo isto que divulgas, que hoxe non é a primeira vez, non? E que das a coñecer sobre a historia do culto mixto, se en algún momento, pois, tes pensado tamén poder plasmalo todo nun libro, non? É algo que me din moito, que debería de facer un libro de corte divulgativo, sobre o couto mixto. É algo, escribir un libro leva moito tempo, sobre Claro, todo, bueno, depende do estilo do autor, pero é algo que leva moito tempo. Teño pensado facelo. O que acontece é que eu son un autor moito máis disperso no sentido que me gusta moito máis o xénero do artigo e da publicación específica, quizá por deformación académica, gústame afondar as cousas en fondura, non quedarme na superficie. claro, E logo por humildade, que eu realmente son un historiador e un politólogo que fai historia contemporánea, non son especialista en historia medieval e moderna.
Agora, claro, encantaríame poder divulgar, é dicir, o que máis me presta é falar da miña terra. Eu, claro. lamentablemente, non herdei o vicio de sentirme acomplexado de onde son, ni nada por estilo, polo tanto, estou moi orgulloso da miña terra e divulgala é un placer, o sea que non o descarto para nada. Se en algún momento algún editorial se anima a editalo, que iso xa é traballo da editorial, pois estaría encantado de facer ese contributo, non? E que a xente se acercara á realidade do Couto Visto, que, por certo, cada día xera máis interés non só na Galiza, sino moito máis aínda en Portugal. Os portugueses veñen ali moito máis interesados sobre a historia do Couto Visto incluso que os galegos, que é algo moi curioso, cando está en Galicia, non? Pois sí, pois estaremos atentos tamén a eso, se sai un libro adiante, e nada máis, bueno, eu estaba vendo aquí agora, faríache moitas máis preguntas, pero bueno, tamén quero que sexa accesible para a xente que nos vai ver fora, escoitar fora do directo, non? Entón, recomendar tamén que se a xente quedou con algunha dúbida, algunha cuestión, non? Que tamén poden buscar, non, que hai artigos, hai esa entrevista co Ferrado de máis 3 horas, e nada máis, por a miña parte, eso, pois agradecerte que estiveras hoxe aquí, a verdade é que foi como digo sempre, unha masterclass sobre o couto mixto, e que é unha historia moi interesante, non, que bueno, non é só que sexa pouco coñecida, que é algo que a xente, polo menos no noso país, non, a gran maioría da sociedade descoñece, non é sempre responsabilidade dela, non? Senón que tamén hai que poñer as ferramentas para poder dalo a coñecer e bueno, creo que tamén esta labor que faz axuda de algún xeito, non? A dalo a coñecer, entón, nada, agradecerte que viñeras por aquí e agradecerte tamén ese traballo. De logo que sí, eu creo, quédome cunha parte que dixeches, é fundamental o compromiso de dous mundos que ás veces parece que están, que conviven ou se soportan, e deberían non só de convivir e soportarse, sino casarse ou fusionarse. O mundo da política e da cultura necesitan avanzar da mao. Non pode haber política de calidade sin cultura e non pode haber cultura sin política. Por lo tanto, é necesaria unha política cultural que aposte decididamente non polo couto mixto, sino pola vastísima cultura que temos neste país. E Mm. logo eu quédome cunha cita que dice que ninguén ama o seu país por ser grande, evidentemente o couto mixto non o é, pero casi todos amamos o noso país por ser noso. E o couto mixto é a miña pequena república, non? E polo tanto eu, como sempre digo, estou moi orgulloso de ser galego, pero sobre todo de ser mixto. Estou moi orgulloso da historia da miña terra e a miña obriga moral e ética é darlle a coñecer e divulgala entre todos, non? Non só a historia, senón tamén a mitoloxía, non? A imaginación colectiva dun pobo e o sentimento polo noso e polas nosas raíces. Coa mesma paixón que os nosos veciños da Limia reivindican o seu entroido, a festa do esquecemento, ou co mesmo pulo que os transmontanos reivindican tamén os seus entroidos e tradicións, eu quixera algún día que os arraianos reivindicáramos e os veciños de Calvos de Randín e de Baltar o noso couto mixto, non? A nosa pequena república e a república que foi dos nosos avós e bisavós. Por lo tanto, nese camiño, agradecido e obrigado a vos por me ter dado a oportunidade de intervir hoxe e ser escoitado. Así que moitas grazas. Nada, graciñas a ti e seguiremos investigando, coñecen máis o couto mixto que dicías o dos entroidos. Seguro que o couto mixto, as súas aldeas tivo entroidos, lóxicamente, non iba a ser un sitio non alleo a iso. Tiveron, ademais, vivíanse con moita intensidade os entroidos, o personaxe típico do entroido desas aldeas era o parrouceiro, ou farroupeiro, dependendo de quen o diga, pero parrouceiro é a forma máis habitual, que vestía dun modo similar a outros traxes dun lado e do outro da fronteira, con roupa vella, certo, con trapos de cores, con chocas, e tamén tapando a cara cunha tela e un sombreiro, a guisa que o fan os troteiros de bande, pero de cores escuros, e que faldreaba nas mulleres, e que se metía coas persoas maiores, e que facía bromas no período do entroido, e que dinamizaba un pouco e alegraba a vida aquelas xentes, e que o franquismo levou por diante no ano 1973 ca prohibición do entroido. Foi a última vez que o parroufeiro saiu a correr o entroido polas rúas do Couto Mixto. Pero temos intención tamén, a pesar de que somos poucos, somos vos e escollidos,
a intención de recuperarmos ese legado que foi o Entroido no Coutomisto tamén. Pois así é, e nada, novamente eso, pois agradecerte, dicir que a xente tamén que mañá todo isto está subido nas nosas redes, deixoche marchar xa e nada, seguimos en contacto para futuras conversas e colaboracións e, por suposto, animar tamén a xente a esa presentación da que falabas ao comezo desta entrevista. O mércores ás 7 na librería Cronopios. É un tema un pouco máis aburrido que o Coutomisto, pero a quen lle gusten os asuntos de pensamento político, de historia do pensamento e tamén de entendernos un poquinho mellor os galegos e como pensamos, pois coñecer a figura de Ramón Piñeiro creo que é importante porque nos explica moito do que é, do que foi e do que xa non é tanto o noso país, non? Pero iso tocará falar o mércores. Para mí foi un placer. Voltaría falando aquí toda a noite, nin sequera iría a cenar, pero o tempo apremia e, polo tanto, un gusto e vémonos cedo, cando queirades. Así será. Graciñas. Vémonos no Coutomisto, por suposto. Ogalla que sí. Chao, chao, graciñas. Chao, chao. Bueno, agardo que vos gustase esta conversa, a verdade que temas moi interesantes. A verdade que é un luxo poder coñecer a historia da Coutomisto da man de Serxio, porque percibides, non? Que é un apaixoado deste tema e é o mellor xeito de poder coñecer a súa historia, súas orixes, a situación actual, etc. E nada máis, vamos a deixalo aquí. Como decía, mañá teredes toda a conversa subida nas nosas plataformas e tamén está atentos e atentos porque nos vindeiros días vamos a anunciar unha conversa que vai estar centrada nos reis e nas raíñas do Reino de Galiza. Un tema moi interesante, aproveitando a presentación dun libro que ven de Seira Rúa, así que nada, estade atentas nas nosas redes porque penso que comezos a vindeira semana xa anunciaremos. Nada máis, deixámoslo aquí. Graciñas pola vosa confianza e seguimos traballando. Chao, graciñas. Boa noite.